somos muy, muy novos, cada ano melloramos moito. Pero bueno, ano pasado foi un terceiro, este ano primeiro, pois, un cambio bastante grande. Con meu amigo Tarico, ante rival tamén compañeiro, fixemos unha carreira moi boa, hasta o final, hasta a última recta, que foi onde se decidiu. Desde categorías pequenas xa vimos destacando tres, somos Tarico, Miguel, que hoxe non pude asistir por enfermedade, e eu. Pero bueno, ao final, se tuviera Miguel, íbamos máis ou menos o mesmo ritmo, ao mellor máis apretado ao final, máis espectáculo, pero moi contento. Corrín fai tres anos, tamén corrimos Tarico e eu, segundo, detrás del. O ano pasado corrimos os tres, que non Miguel, segundo Tarico, terceiro eu. Este ano tocou a min. Hasta que non pases a meta, non gañas. Teño visto demasiadas carreiras no que celebra antes de entrar, leva un disgusto. Sei que hasta o final hai que dalo todo. Facemos entrega dos trofeos, os gañadores da categoría escolar e gañadores da categoría juvenil, mozos que cumpren 16 e 17 anos. A primeira clasificada juvenil, Elba Vélez Blanco, de Lugo, aí a temos. E o gañador absoluto da carreira escolar e primeiro da categoría juvenil foi Adrián Ben Montenegro, de Viveiro. Laura Mosquera, subdirectora xeral de programas da Secretaría Xeral Pro Deporte da Xunta, fai lles entrega dos premios.